Joan Neira, do libro Un niño no xardín, publicado 12 de maio de 2012. O meu poema é As cereixas. Abril o calendario, polo careiro branco, da cereira en flor, vai o ar namorado. Cereixas encarnadas verán o calendario, ven o ar namorado, dar-lhe bicos nos labios. A cor adolescente das cereixas do orvalho, é para as bocas frescas de labios namorados. É tempo de cereixas para os mozos, un gozo con a mano, samar e o degoiro nos ollos. O meu título é Solidez. A oliveira do norte medra a beira do monte, coas súas finas folliñas xogan o vento e a brisa. A oliveira do norte ten un calo groso e forte, séntese como no sur, afixose este luz. Dai un aire señorial ao xardín da beira-mar.